Como era a súa vida e a da súa familia naqueles anos? A miña vida, mira, a miña vida, a guerra empezou no 36, pero daquela eu ainda non tiña nada que ver ca guerra. Estábamos á parte ainda. Era a miña nai, meu pai e eu, que tiña outra irmán, pero vivíamos antes e non intervenía nada aí. Pero depois un bo día meu pai, pois, costaba-lhe unha copiña. E logo lle facía daño. E fuise á casa do Moredo do Éxaro, o Estanco. E ali estaba Pedro Guardia. Entón, ali, e discutiron. Pedro Guardia e máis meu pai discutiron, que eran dous Pedros. E discutiron. E chegaron as mans. E meu pai dou-lhe un ostión e metió debaixo do mostrador. Fixo con aquilo acabou meu pai, sabes? O Pedro ese que era do Éxaro? O Guardia? O Guardia vivía en Corcubión. Estaba en Corcubión. Bueno, e despois, ao facer eso, veio, queimouse unha caseta cos materiales de pesca, que dixeron sempre que a queimaran eles, porque depois pedindo polas portas do Éxaro fixeron unha caseta nova, e máis compraron as pesas novas e todos os chismes de pescar. Pero botaron a culpa a meu pai e máis ao Darío, que estaba casado con a filla dunha maestra da Mechenda. E bueno, a meu pai empezaron a perseguilo, hasta que un día xuntaron ali uns moitos do Éxaro, encerraron-nos ali nunha habitación e deronlle de comer a todos, non sendo meu pai a máis a Darío. Entón, fui un do Éxaro, que podo dicir o nombre agora que antes non dixo, pero agora xa morreu, Antonio de Manel. Meu tío, era padriño de miña nai, meu tío. E levábase moi ben con eso, se queres poñelo, e senón non o poñas. E fui a xunta a meu pai, que lle quería moito. Fui a meu pai e dixo, mira, Pedro, agora mismo vos ides para morrer. Ti amas Darío, agora que non sei quen é o primeiro. Entón vai a coller ao meu pai, era o primeiro de matar. E meteron no coche. O coche eran destes que non sei como se chamaba, pero de dúas portas. E meteron no coche. Pero meu pai entrou por unha porta, botaron por unha porta e saiu por outra. E metiuse debaixo do coche. Escoltou o meu pai. Entón eran dous solos. E dixolle un, dixe, coño, xa escapou, xa marchou do coche. E os que estaban ali do Éxaro cadraron a ser do bando de meu pai. E dixeron, sí, aí vai pola casa de Bechas arriba. Aí vai, agora mesmo, agora marchou por aí. Pero meu pai estaba ali. E marchou para a porta do Moledo, para a praia. Daquela se marchou para o monte. Esa se foi un monte. E subiu-se un soldado arriba do petón e dixo, aquí está el pájaro. Entón, era no Prado de Borreiros, pero era moito costa abaixo. Onde é o Prado de Borreiros? O Prado de Borreiros é xusto frente á casa que vendemos nos ali Andina, como a 100 metros por arriba, á esquerda. Por aí, pola laxe, logo? É na laxe, á esquerda, mirando para o Santo. Xa, sabes, pero colles da casa de Leandina, que hai un camiño que se iba así para as nosas leiras e iba direito ao Prado de Borreiros. E o Pedro Guardia viu ir o gato noso, conocío, e foron en busca do gato, que foi o que nos descubriu o gato. É verdade. E depois baixamos por ali abaixo, miña nai quedou de pé arrimada ao petón, tiña salida para ali e para aquí. Eles já buscaban os sitios onde pudera salir. E salimos, eu salín atrás dele. Entón, que pasaba? Eu era pequena, pero tapaba a espalda porque o terreno non me ajudaba. Ele iba abaixo, eu iba alta, non sabes? E as balas clavábanse aquí e levantaban a terra por riba, así. Bueno, e cheguei abaixo e vin que me levaba un pedazo. Entón, eu quedei a cabalo dunha parede, que era da miña abuela, e ali quedei. Bueno, xa me queda aquí. E cantos anos tiña usted nesa época? Pois tiría 9 anos. 9 anos. Entre 8 e 9 anos tiña. Entón, berrábanos do santo, corre Pedro, corre Pedriño, corre Pedro, corre Pedriño.
E depois dicía Pedro Guardia, corre Pedro, pero non era eu, que era por outro. Claro. Porque todos axudaban a meu pai. Chegou o lombiño, subiu polo río arriba, chegou á casa de Bechas, que é ali por baixo da casa da Anita, da Ana, é unha casa que ali estaba sola, dos de Turallas. Subindo polo Castañeiro arriba. Sobre a casa de Patela, é a primeira casa que encontrabas. Non sabes cal é? Non é Castañeiro. Fina da Anita, dille. Non sabe a casa de Patela? Fina da Anita. A casa de Anita. Piroca, A casa sí. da Anita. Sí. Por ali, preso. Pois ali, abaixo daquelas casas, da primeira casa, vindo polo Castañeiro, que era a casa de Patela, Sí, xa sei onde é de Pentenallo. e chegou ali, e vivía lela de Ricardo ali. Meu pai chegou a porta, abriu a porta, entrou ali para dentro, e dixo, lárgate da casa. E dixo, logo, por qué? Lárgate da casa que me veñen buscando. E se non está na casa, fecha a porta e vaite. Porque, claro, se acollían a ela iba a descubrilo. Fechou a porta, marchou e meu pai non me acolleu. Quedouse ali. E eu vin a noite, ven un soldado comigo, outro estaba na porta da casa con un nai dicindo, non a mataron, ela está viva. Eu dei na volta no lugar e chega a noite, á porta. Miña nai chorando. E dixo un soldado, non o volvas a facer, que non che matamos porque non puxemos, que non tínhamos castigo ningún. O caso é que a ele tuveron medo hasta de morto. De morto, tuveron medo a meu pai. Lle vou contar unha situación que... Unha vez eu fui a moinho. Era o moinho da Canega. Así que a meu pai tuveron medo de morto. E chegou un rapaz xunto a min. Eu era unha rapaza sobre 14, 15 anos. Estaba collendo a farinha ao moinho e entra un home, un chaval, que era dos da Torre, que depois o meu home foi dos da Torre tamén, foi fillo de Pepa da Torre. Eu non sei se era Ramón, se era Domingos, era un, pero eu só vira con outra rapaza bastante mala e emitiuse-me, entrou no moinho. Cando me entrou do moinho, aquelo a mí non me quedou sangre no corpo. Para arriba, non había ninguén, pero o meu abuelo tiña un prado ali arrimado, non pasaba máis que o rum no medio. E eu se o non vin entrar. E eu, espera un poquinho, estaba falando comigo, espera un poquinho, que quedei darlle un recado ao meu abuelo e ainda non lle dei. Berrei, abuelo, cando queiras ven, que o moinho se acabou, vente que xa marchamos. Xa, e colleu marchou. E colleu marchou ele. Entendes? Fui a vez que un máis apuro me vin. Pero a meu pai respetaron de morto. Pero non todos os guardias lle querían mal, non? Antes falaba de que había algúns que, por exemplo, que nunca pegaran a súa nai. O que lle quería mal a meu pai nunca lle pegou a miña nai. Só unha vez, meu pai estaba na casa. E nós cerramos a horta de atrás da casa, cerrámosla con espiños. Árbores que ten moitos picos que non te podes remar eles. Pero deixamos un sitiño por onde iba salir meu pai, se é que viñan a casa. E aquel día dixo ele, hoxe veñen me coller a casa, mira que hoxe collenme na casa. E viñen. Entón, nós ese día cerramos a porta, fechámola. E peta a porta. Abre a porta. Deixe-me vestir. E xa meu pai estaba salindo. Eu vim salir a meu pai en calzoncillos. Claro, non me deu tempo a poñer nada. Entonces, cando entrou Pedro e máis Manolo, vestidos de paisano, que non viñan de Guardia Civil, foi o día que máis medo pasamos. Ese día pasamos medo. E cando miña nai abriu a porta, Manolo, que estaba por trás, xa lle dixo, xa marchou. Porque ele non se podía arremar a parede, pero meu pai xa tiña o sitio para salir. Tirou, saliu unha selveira, unha leira de cornos que veía ali abaixo, e quedou entre silvas. Non lle dou máis tempo que quedar entre silvas ali. E logo entrou para dentro, e Pedro Guardia dixolle así, por esta puta, fixolle así ca man, así, acordareime sempre. Le poi a cara así para arriba. A súa nai? Sí, pero non lle dou unha trompada,
E nós agarramos as dúas na cama, estivemos siesta que quentou o sol. Quentaba o sol, e nós dixemos, ven de peixar, matarnos, e agora matamos a nós, para que non falemos. E quentaba o sol, fomos salindo da cama, eu miro por onde saliu e vexo a meu pai morto. Nun rejo que había, que baixaba a cando había. E vino morto. E salín, e fomos a xunta a miña abuela, a miñas tías, dixen, bueno, mataron ao papá, ou se mataron. Está morto nun rejo detrás da casa. E viñeron todos para arriba, claro. E chego a medio camiño, e digo eu, meu pai non está morto ali. Eu vino, pero non está. Porque ele saliu desnudo. E ele estaba vestido. E eu vine tranquilos que non está morto. Meu pai ainda non mataron hoxe. E dali ás 11 da mañá ou así, da aja, falamos ele. Traeme a roupa que estou desnudo. Lajo, usted viu a un home morto? Eu vino, pois fui a miña... Foi a súa... a miña mente, sabes? Era o que esperaba ver. É o que esperaba ver. Mira, o que esperaba é vino. E vino ca súa gorra posta, que ainda ves hoxe ca súa gorra posta, e nem levou gorra, nem levou nada, non levou nada, que foi en calzoncillos, coño.